empezamos. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno extraordinario. Primeiro, votando a inclusión dos asuntos na orde do día. Se vos parece, votamos os tres xuntos, por non repetir a votación nas tres ocasións. Votos a favor. Quedan incluídos. Pasamos ao debate do primeiro punto, que é o expediente 808/2023, que é unha solicitude de subvención á Diputación Provincial, unha subvención nominativa á Diputación Provincial para unha obra. Ten a palabra a portavoz. Bueno, boa tarde. Este primeiro punto da orde do día do Pleno ten a finalidade, de obter o acordo plenario que é requisito para poder dar trámite á solicitude dunha subvención á Deputación Provincial da Coruña que ten como finalidade acometer obras de mellora das instalacións municipais da piscina municipal. As obras que se pretenden acometer é a impermeabilización e condicionamento do vaso da piscina, unha obra que se require por unha cuestión xa para ter un adecuado mantemento e os anos que ten esta instalación, a renovación do cerramento perimetral, o peche actual é de verxa e a pretensión é sustituílo por un peche metálico ríxido e a renovación dos canalóns na cuberta dos vestiarios, de maneira que tamén se contribúa a unhas mellores condicións do que é toda a instalación. A cuantía que se solicita é de 50.000 euros, o que é o 78,02 do importe total necesario para realizar este investimento. A segunda parte do acordo é declarar o carácter singular da actuación, tendo en conta que é unha instalación que o seu uso máis prioritario é durante os meses de brao, unha instalación da que disfrutan e participan unha enorme cantidade de xente, pero sobre todo rapaces e rapazas, e que evidentemente faise necesario realizar, acometer estas obras nun período que permita telas acondicionadas de cara ao brao para impedir calquera prexuicio de cara ao disfrute destas instalacións. E por último, dispor a remisión á Diputación Provincial da Coruña dunha certificación do presente acordo xunto coa memoria valorada que obra no expediente do Pleno. Juan. Bueno, boas. Eu estou de acordo en solicitar a subvención da Diputación para mellorar a piscina. Entendo que é de sentido común facer as obras no inverno, mas con esta climatoloxía que igual ainda comportar demoras, entón para que este lista para o verán, eu estou a favor. Belén. No noso caso, este punto vai no levar Luís. Luís. Ben é certo que calquera instalación ten un deterioro e a piscina presenta deterioros de hai moito tempo, non? Entón, estamos de acordo con iso. Pero tamén hai unhas 4 cuestións que quería preguntarvos. Dúas son referentes á memoria e outras son unha aportación nosa, non? Referente á memoria, que igual ten que ser, vexo aquí na memoria seguridade e saúde, un porcentaje. Iso ten que ir incluído na memoria, chalecos, botas, ou iso ten que puñelo a empresa que ven? Non sei se isto é obligatorio puñelo no... É unha curiosidade, máis que nada. Teno que poñer a empresa, pero as empresas non poñen nada gratis, as empresas cobran as cousas que poñen. Nos proxectos ten que ir unha partida, evidentemente, de seguridade e higiene. Vale. Tamén, na memoria boto de menos, que penso que non funcionan os paneles solares, e tanto que falamos de enerxías renovables, que non se fale na memoria nada para reparar ese punto na piscina, non? Porque non funcionan os paneles solares, non? Que non se nos asigne algo para reparalos. É verdade que non funcionan ou funcionan? Teño desconocimento ahora mesmo tampouco. Eses son paneis solares térmicos, non é para produción de enerxía eléctrica, é para produción de auga quente. Sí, pero non funcionan, non?
funciona porque un panel de solar térmico, a función é que o sol canta a auga, o que ten é o tanque, nestes momentos está o tanque, o acumulador está ten unha perforación, é unha cuestión de reparación. Pero por que non se inclueu aquí unha memoria? Porque esta obra é unha obra de investimento de reposición. É un investimento de reposición por unha reposición nunha instalación que xa ten 20 pico anos e que hai que facer, polo paso do tempo, unhas obras de investimento e reposición. O que hai que facer nos panéis solares térmicos son labores de conservación. É dicir, hai que facer unha reparación que non é un investimento, é un gasto corrente máis. Esta subvención non é para gasto corrente, é para investimento. Non entraría aí nesa subvención. E, bueno, outras cousas é como usuario, non? Da piscina, o que pode aportar, pois, eu vou moito á piscina, e se na parte onde está o vigilante, o socorrista, a parte oposta, hai un banco, non sei se vos dades conta, en esa parte hai unha pila de accidentes sempre, que hai a xente ali sempre, se resbala moito. Unha vez que se vai a facer obras ali, habría que mirar algo disso, non? É raro o día que non caiga ali xente, caín eu tamén. Ten dous desniveles, non sei se será disso, pero senón habrá que poñer algo rugoso. Ten un desnivel hacia a piscina, e logo, cando acaba a piscina, onde está o banco, ten o desnivel hacia aquí. Entón, acumula auga, e está caendo todos, pero todas as temporadas están caendo nenos, están caendo xente maior. Unha vez que se fai, pois, se podedes mirar a maneira de facer algo rugoso ali naquela esquina, pois, non sei se sabíades algo deso, tampouco. O que é a memoria, a memoria, á espera de redactar o proxecto, a memoria é unha memoria valorada dunhas obras, unha idea dunhas obras, despois hai que redactar o proxecto definitivo, que é o que se fará no momento que a Deputación aprobe a subvención nominativa. Despois, evidentemente, antes de iniciar os procedementos de licitación da obra, se non la conceden, como así esperamos, pois haberá que redactar o proxecto definitivo, e no proxecto definitivo, dentro da memoria, vai contemplado a reposición tamén do pavimento do que é a beira-vía da ESA nos sitios onde requira a reparación, onde requira a reposición, porque hai sitios onde o propio terreo repisou o terreo xa co paso do tempo. Eu digo porque esa zona vese ben, pero é peligrosa, o sea que cae a xente sempre, non? Unha vez que se vai a facer, que se mire iso, polo menos, non? Vai quedar a instalación para outros 20 anos. Esperemos. No obstante, cae xente, non é que caiga sempre xente. Eu tamén vou á piscina, tampouco vamos todos os días con xente para o hospital, afortunadamente. O usuario da piscina é can todos os días. Sí. Can todos os días que hai xente aí. É outra cousa que eu vexo na piscina, non? Que a parte do campo onde se toma o sol, pois é pequena, é obsoleta, non? E temos, é unha idea, temos unha parte entre as gradas do campo de fútbol e máis a piscina, que se podría meter dentro, incluso na memoria, pois non meitado o peche, pois aforraríamoslo, non? Para arranxar un pouco aquilo e metelo dentro. Que tampouco ten moita utilidade, eu vexo que ali non se usa moito aquel terreno, non? Para nada. Iso tería, bueno, a piscina está dimensionada para uns usuarios, é dicir, a piscina ten, non sei se son 110 persoas. As dimensións da playa, do que é a zona de playa de tomar o sol, están calculadas para os usuarios que pode ter a piscina, non para máis. Dudo moito que ali collan 110 persoas. Eu non son técnico, nin fun que fixo o proxecto, ademais son proxectos estándar que naquele momento a Diputación, un plan de piscinas municipais, son proxectos que se fixeron por toda a provincia, se non estou moi engañado, son casi todas igual, máis ou menos igual en dimensións, incluso as dimensións do vaso teñen unhas dimensións e o que son a playa da ESA unhas dimensións. O que estás propoñendo ti incluso non podería ser porque se ti acotas aquel espacio que hai para aí, impides o paso para o outro lado con algún vehículo ou algo, pois hai que pasar po campo de fútbol por aquela zona, non? Sería complicado. Hai necesidade de aumentar ese espacio? Home, é opinable. Home, digo, unha piscina ten moitos anos, hoxe, pois, remodelala, que quedase un pouco máis curioso, digo eu. Se non é todo, pois aumentar un pouco para aquel lado, porque hai ali unha zona grande que, na verdad, que eu vou no verano e non lle vexo utilidade, non hai xente por ali.
non ten moita utilidade. Unha zona de xogo para os pequenos e as pequenas, que non entren no vaso, non? Porque o vaso está pechado. No vaso só pode estar, naquela zona, só pode estar a xente que entra á piscina, a xente que ten unha entrada para entrar na piscina. No resto do espacio pode estar calquera persoa que vai ali, aínda que non vai á piscina. Pois, alguna persoa que vai a merendar ali a área aos merendeiros pode estar xogando por ali, os pequenos e as pequenas, sin ter que ter unha entrada da piscina. No que é o recinto de tomar o sol da piscina, só pode estar a xente que entra á piscina con entrada. Xa, pero que digo cheo que eu sou un usuario que queda pequeno. Si unha vez que se modifica se pode aquela zona pois, comerlle un trozo e aumentalo, pois que non quedaría mal. É unha proposta, non é outra cousa máis que unha proposta. Non hai máis asuntos. Votos a favor? Apróbase. Punto número 1. Punto número 2. Expediente de modificación de crédito 9/2023 de incorporación de remanente. Ten a palabra a portavoz. Neste caso, tal e como acaba de adiantar o alcalde, a proposta é aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos, un expediente financiado con cargo remanente líquido de tesourería por gastos xerais resultante da liquidación do exercicio anterior, por unha cuantía de 235.864,07. A finalidade a que se destina ben descrita no expediente e correspondería, por unha parte, a investimentos de reposicións de bens destinado ao uso xeral, camiños veciñais, por unha parte, orientado a unha vía en concreto, a vía de Veiga ao Castro, e por outra parte, para dous proxectos de reparación de vías que serían proxectos globais, dous diferentes, un para a zona máis sur do Concello e outra para a zona norte. No segundo punto, iría dedicado á promoción da cultura, mobiliario para a reposición de mobiliario destinado á Casa da Cultura, logo de realizar investimentos, adecuar o mobiliario por unha cuantía de 10.000 euros. Por outra banda, educación mobiliario, orientado, tal e como ven descrito tamén no expediente, ao acondicionamento definitivo do parque de infantil do centro educativo, con 12.000 euros de cuantía, administración xeral e investimento de reposición, que iría orientado a actuacións de mantemento, reposición na Casa da Xuventude, un edificio que tamén ten moito uso tanto por parte de entidades e outro tipo de actuacións, e require de realizar investimentos para mantelo en adecuadas condicións. E por último, para saneamento e investimento en nova rede por unha cuantía de 27.454,59 euros. Juan. Tendo en conta que o informe é favorable, nos asuntos técnicos e todo, se pode trasladar os cartos de un lado a outros, eu supoño que está ben feito, entón, sí, entendo que pode haber créditos iniciais que non están previstos, pero entendo que tamén cando se fai unha obra sempre aparece algo imprevisto ou eso, se repara a Casa da Cultura e aparece algo que viña ben ahora a facelo. Entón, eu tendo en conta que é un informe favorable, pois hai cartos, son favorable. Belén. Neste caso será Esther a que leve ese punto. Esther. A ver, nós sempre somos partidarios, sabedelo, de que o remanente de tesourería se use, se invirta, e se aproveite ese diñeiro para beneficiar aos veciños, co cal, nese sentido, perfecto. A parte máis notable do remanente que ahora mesmo vamos a usar vai para investimento en pistas. Sabedes que é unha demanda nosa
moi habitual, co cal, ademais, estamos falando neste caso dunha pista en Bardaos que ten moitísima falta xa dunha mellora, perfecto, pola nosa parte. Sí que nos gustaría, que María tampouco nos deixa ahora mesmo moi claro, ao non ter unha comisión informativa previa a este pleno, pois a verdade é que agradeceríamos se aproveitades hoxe nos explicades a nós e de paso lles explicades aos veciños cando falamos de compra de mobiliario para a Casa da Cultura, se podedes explicar un poquinho máis cal é o investimento que se vai facer, pois agradecémolo. Pásanos o mesmo co que acabas de decir para a Casa da Xuventude, deses 12.000 euros que van para mantemento e reposición, se nos podedes aclarar un pouco de que estamos, en que estades pensando e de que estamos falando, pois tamén o agradecemos. E outro investimento é o que vai para o parque do CPI San Sadurniño. Aí sí que nós vamos a discrepar da idea inicial que tedes que permitir o uso das instalacións fora do horario lectivo. Nos é unha posición que non compartimos, entonces vámola expoñer hoxe aquí, porque eu non sei se o valorache de eso suficiente, pero ao abrir unha instalación educativa a todo o público en xeral pode implicar que o luns, cando eses pequenos de 3 anos cheguen ao colexio, igual ese patio que teñen que usar non esteña nas mellores condicións. Podemos falar de basura, podemos falar de que alguén deixara ali algo abandonado ou tirado de dimensións pequenas e que un neno poida meter na boca e demais cousas. Eu non sei se tedes previsto algún tipo de inspección, de mantemento a primeira hora da mañá antes de... porque eso non se podería facer todos os días. Entonces, eu comparto a idea que ten o meu grupo de que, sabedes que nós en máis dunha ocasión pedimos un parque infantil, pero pensamos que hai moitos lugares no Concello que se poden habilitar para facer un parque infantil e non dispoñer das instalacións do colexio público para uso fora do horario lectivo. Pero é eso, a nosa discrepancia. Logo sí que vos agradecería, porque a veces vimos aquí e decides que non sabemos o que decimos, non sabemos de que falamos, estamos bastante acostumbrados. Pero eu neste caso sí que sei perfectamente que no último pleno ordinario se me dixo que o 10 de outubro as obras ian estar rematadas e os nenos ian volver usar o patio do colexio. Sei tamén perfectamente que día é hoxe, é o 2 de novembro. E os nenos do CPI non están usando o patio do colexio. E se alguén hoxe me pode explicar aquí, eu agradecería. Sei que esa obra está sendo financiada con unha axuda da Xunta de Galicia, da Dirección Xeral de Administración Local. Sei que aí 40.000 euros foron unha partida para eso, que agora vamos a completar, pero vamos a completar todavía a día de hoxe. Entón, eu pregunto-vos porque o descoñezo. Isto que estamos facendo hoxe vai a retrasar todavía máis a apertura dese patio ou está previsto que nos próximos días se faiga a apertura? Igual eu entendín mal e a apertura era o 10 de novembro. Como normalmente vimos aquí e non entendemos e non sabemos do que falamos, eu creo que igual o tema vai por aí, pero se mo explicades, agradezco-volo. Despois dou a palabra á portavoz, pero unhas preguntas quero responderches porque non se falaron. Mobiliario da Casa da Cultura é basicamente a compra de sillas novas, é dicir, sabedes que se vai facer un investimento no climatización, son, luz, pois, bueno, a Casa da Cultura necesita unhas sillas novas, dotase de 10.000 euros, que supónse que 110, para un aforo de 110, pois ter unhas sillas tal, esas as que hai, que parte delas están en bon uso, a verdade é que darlle un proceso de limpeza en algunha empresa que se dedica a limpeza ou tapizado e poden valer para outros locais que necesiten menos cantidad de sillas, pero ter no salón de actos da Casa da Cultura un mobiliario acorde co edificio que é, require un investimento que é necesario. O investimento na Casa da Xuventude,
Casa Xuventude necesita en algúns puntos pois un saneamento da parede e un pintado interior pois en prácticamente todo o espacio. Ademais, a reposición de dúas ventanas que dan ao claustro na aula larga, dúas ventanas que están moi deterioradas, pois, por non decir rotas, pois, cambialas. Entendemos que con 12.000 euros pois, é suficiente para ese investimento. Falabas tamén da reparación dos camiños, que coincidías con el. Do parque infantil, eu queria che contestar unha cousa, é dicir, temos unha financiación da Xunta, pero precisamente porque a Xunta, que eu penso que con bon criterio, está financiando a millora e adecuación dos parques infantís e cubrilos precisamente para, como son investimentos públicos en espacios públicos, para que os nenos e nenas dos términos municipais onde están poidan utilizar esas instalacións cubertas. Son cubrir parques infantiles que non ten lógica que teñan que estar cerrados unha gran parte do ano, porque o horario lectivo é uns meses no ano e unhas horas no ano, pero queda moito ano e moitas horas ao longo do día que os nenos e nenas pequenos, estamos falando de un parque para nenos ata 6 anos, para nenos pequenos, pois o lógico é que os utilicen como as instalacións, pistas polideportivas que hai no propio recinto. Outra cousa distinta é como facer para que as instalacións esteñan. Que iso todo o mundo coincidimos. Desa cuestión estáse falando coa dirección do centro porque, independentemente de que peches ou non o parque, ás veces aparecen, porque os cativos tamén saltan polas vallas, porque esteña pechada a porta non quere dicir que non entre xente ali, e non quere dicir que non haiba que polas mañáns limpar, hai que limpar pola mañá. O Concello e máis a dirección do centro van traballar conxuntamente para solucionar iso. Non obstante, quen debería limpar sería a Xunta, que é unha competencia autonómica a educación. Ademais, os concellos están reclamando insistentemente que a Xunta asuma a competencia que ten en educación. Non obstante, non vai ser un problema. O parque ten que estar aberto, entre outras cousas, porque a Xunta danos os cartos, a financiación para que abramos o parque á xente. É dicir, extrañame a min que o grupo político, que coincide co grupo político que goberna a Xunta, veña aquí pedir o contrario. É dicir, a Xunta está financiando precisamente que nos colexios se fagan investimentos para cubrir os parques infantís, para que poidan ser utilizados, porque en Galiza chove, afortunadamente hasta ahora, se non afecta moito o cambio climático, e que os nenos e nenas poidan utilizar eses parques tamén fora do horario lectivo, porque ter un parque, estar mirando para ele desde fora da valla, pois tamén é algo tal. Iso non quere dicir que non haiba que ter, non os luns, e os martes, os mércores, os xoves, todos os días pola mañá, ten que estar limpo o colexio. No parque infantil, mas onde non é o parque infantil. A parte, sabedes que é un colexio que comparte espacios, non? Compartimos o pabellón, tamén o utilizan. Ten que estar limpo. Entón, non comprendo, comprendo, é dicir, é unha opinión. Eu son da opinión de que os recursos públicos hai que darlles o máximo proveito, non? Canto máis se aproveiten, mellor para todos e todas. É dicir, iso non quere dicir que non coincida en que ten que estar limpo. Porque, aínda que non o utilices, non quere dicir que vai a estar limpo. É dicir, pechamos o colexio e entra xente igual. Porque evidentemente non ten o vallao que ten a cárcel de Teixeiro, afortunadamente. Ten unha valla normal, pero unha valla que calquera cativo ou cativa salta. A parte que, cando és pequeno, tamén dache máis gusto saltar unha valla, que che deixan a porta aberta. Non sei se a portavoz quere dicir algo, antes tocaba así na man, non sei se quería intervir. Se queres intervir, alguma matización? Un pequeno matiz de nada. A ver, na valoración do uso que debe de ter un espazo de lecer, como pode ser o patio do centro educativo, que na maioría dos concellos rurais pequenos, eses entornos son os que se utilizan para que se encontren os nenos e disfruten desas instalacións. Eu, discrepando con vos, son bastante máis amiga de que ese espazo poida ser utilizado para todos e para todas. Durante moito tempo puidemos ver como a pista multixogos
o parque infantil, etc., sirveu para lugar de encontro dos nenos e nenas. Non debería de convertirse o que é unha oportunidade pois nun problema. Eu tamén coincido que se os centros educativos os temos que ver como un lugar pechado únicamente orientado a esas horas da mañán, pois evidentemente eu sí que creo que temos que facer a reflexión de a quen lle compete dotar de todas as instalacións que se necesite. E evidentemente creo que os concellos non teñen competencia ninguna en educación. Si pensamos que merece a pena o esforzo de dotar de boas instalacións e de espacios para o lecer o centro educativo de maneira que os nenos e nenas de San Sadurniño disfrutan de un patio mellor e que tamén se poden beneficiar del fora de eses espazos, ten sentido todo o esforzo que se fai desde o Concello pois para investir. Evidentemente, teríamos que reflexionar moito cando o que se está pedindo aquí é que o centro educativo se convirta nun sitio pechado, no que non se poida entrar para nada a gas para as horas lectivas. Teríamos moito que reflexionar de canto nos compete e nos corresponde aos concellos investir nun espazo que sería puramente da Consellería de Educación e destinado, pois, a iso, a ser centro educativo. Entón, teríamos que reflexionar. Nunca escoitei a ninguén decir que lle parecera mal ningún investimento dos moitos que se levan realizado desde este Concello no centro educativo, pero eu creo que tamén temos que facer a reflexión por unha banda de que evidentemente temos que reflexionar en valores cívicos e entre todos debemos contribuir a que o espazo estea limpo e evidentemente facer o esforzo que faga falta para que estean boas condicións, pero eu sí que creo e me sorprende que o grupo do Partido Popular reclame que se peche o disfrute das instalacións fora do horario lectivo. Me sorprende, cando creo que cunha poboación dispersa e contar con un espazo de encontro, pois sí que me sorprende. E se ten que ser así, pois hai que reflexionar a quen lle corresponde facer os investimentos. Eso era unha aclaración. En relación ao tema do patio de infantil, pois eu, se non estou errada, o que a parte de infraestructura está, e tamén é verdade que dialogadamente co centro educativo se valorou cal era o mellor enfoque que se lle había de dar á zona, ao espazo de xogo. E valorado con eles, pois, sae unha cuantía para destinar cunha determinada orientación, acordado co centro educativo. Me parece que, bueno, eu aclaro que é así e que esa é a orientación que se lle vai a dar ao espazo de xogo. Me parece que unha vez que gastamos o diñeiro está ben ter en conta a opinión da parte pedagóxica do asunto. Os nenos e nenas disfrutan deste espazo, evidentemente saiu antes, cando se fai calquera obra, pois sí que pode xurdir calquera cuestión que a retrase. Estaríamos encantados de que a día 10 estuveran tamén incluídos toda a parte de lecer, pero tamén preferimos que o que se instale aí teña o visto e prace do centro educativo, e é por iso. Unha matización, é certo que decíamos naquel momento que sobre o 10 de outubro estaría listo, é certo que a partir do 12 de outubro por aí veu un tren de borrascas que ainda non paramos. Falta pouco para poder utilizalo, porque no momento que falta un pouco de chan, de corcho dese, que teñen que esperar que seque de todo, mentre non poden botar. A nós gostaríanos que fora moito antes, pero non puido ser. No obstante, ainda que nos retrasáramos 10 días ou 12, nunca van ser os 23 anos que leva de retraso a vía de alta capacidade entre Ferrol e Barreiros. Non, digo que de aí, non é por nada, digo porque, claro, cando falamos... Non é mezclar, é un... Bueno, votos a favor? Apróbase por unanimidade e non habendo máis asuntos, levántase a sesión. Queda un asunto. Sí, Tes perdón. ganas de irte, pero queda un asunto. Expediente, declaración de utilidade municipal da bonificación do ICIO, para a bonificación do ICIO dunha obra que está realizando a Asociación de Veciños adiante de Igrexa Feita
tedes no expediente era porque é preciso declarala de utilidade no propio pleno, ainda que a cantidade é unha cantidade pequena, a bonificación é unha cantidade pequena, pero é preceptivo aprobalo polo pleno, decidimos metelo neste pleno e non esperar ao pleno ordinario por sacar este asunto para diante. Se non hai ninguna observación, votos a favor? Queres falar? Sí. Simplemente unha observación, o sea, estamos de acordo con todo o que plantexa o representante da Asociación de Veciños, cumple a normativa e a ordenanza fiscal número 14 deste Concello para poder cobrala. Si é verdad que agradecemos que se den estas axudas ao mellor para algunhas asociacións que teñen dificultades para poder facer esta, concretamente esta, acaba de hai poucos meses que recibe unha subvención nominativa para axudas e para mellorar e para as súas instalacións. Entendemos que é un bon xeito de axudar as asociacións que teñen dificultades ao mellor para poder chegar a iso. Entón, pola nosa parte, tamén queríamos instar o equipo de goberno que nas próximos orzamentos e nos orzamentos do ano que ven se pode incluir unha partida, pois como se axudaron a outros locales sociais, como poden ser no seu momento se repararon os de Ferreira, están ben os de Bardaos, están bastante ben o de Lamas, a reforma de Lamas, pois que se fixera unha pequena, que se falara dunha pequena partida para a mellora e acondicionamento do local social de Santa Mariña, que tamén ten falta dun pintado, o sea, que se tomara en conta para próximos orzamentos, que se tomara en conta esa, que tamén é de titularidade municipal. Sí, pero iso ten que facer o Concello, non a Asociación de Veciños. Por eso, Aquí aprobamos a utilidade pública porque quen realiza a obra dáselle ao titular do local. E por eso, o titular non é un vocal, o que solicita. A subvención solicita un vocal, a solicitude fai un directivo da Asociación de Veciños, que quen fai a obra é a Asociación de Veciños, non é o que solicita... Estamos dicindo, dando as gracias de que axudades as asociacións e que instamos ao Concello que nas próximas orzamentos que teñades en conta que hai outras asociacións. Hai outras asociacións que teñan local en propiedade, hai as que hai. Ese pode ser unha reclamación que lle reclamos ao Concello de que o Concello pinte o local social. Pero non pode ser mediante unha transferencia, como este caso. Non pode ser unha subvención. Próximos orzamentos que poñas unha partida. Claro. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Non habendo máis asuntos, levanta